A Sotrame, a Asociación Galega de Transplantados de Médula Ósea quixo visibilizar e concienciar no Día Mundial do Cancro da importancia da doazón. A entidade elaborou unha exposición itinerante que recolle os relatos dos protagonistas neste proceso. É o caso de Cristina, diagnosticada con leucemia aos 30 anos. Unha enfermidade sempre traumática, aparte de ti, con 30 anos eres nova e aparte sinteste con moita vitalidade, a pesar de que estaba enferma, eu non tiña ese síntomas de enfermidade. Entonces, bueno, é un parón na túa vida, estuve durante un ano con tratamentos, ese tratamento non foi, hasta que despois decidiron, non, os médicos que trasplantarme. É un parón realmente porque o que che está curando pois é onde realmente notas a enfermidade, porque bueno, as medicacións que che dan pois son bastante agresivas. Pero, mira, o tempo pasa, e agora estou estupendamente, estou ben, fago as miñas revisións cada 6 meses, todo vai perfectamente, entonces vamos a ver, as enfermidades tamén se sale delas. 13 anos despois, así de animada, nos conta a súa experiencia Cristina, que ademais fai fincapé en que o proceso en sí é moi sinxelo. 13 anos fago, o mismo día que naciu a infanta Leonor, o susto, o mismo día estaba noticia nos informativos e me estaba trasplantando. Quero dicir, para que vexades tamén que é algo moi sencillo, que é como unha transfusión de sangre que che están facendo, estaba na habitación coa tele encendida. Cristina ten 6 irmáns e precisamente a pequena resultou ser compatible para ser a súa doante de médula. Empezaron a facernos probas a todos os irmáns para saber quen era o máis compatible. Quedamos ao final 2 irmáns, eu máis outra. Elexíronme a min, que tiña, bueno, xenéticamente éramos iguales, a mellor opción. O principio é impactante, quedas, Dios mío, que vai pasar aquí agora. Pero nada, enseguida te pos a falando con médicos de que hai esa posibilidade de poder doar. Bueno, feliz por poder continuar a vida como antes ou incluso mellor. No Hospital Clínico de Santiago realizanse 55 transplantes de médula ósea cada ano.